Empezade polo principio e imos indo cara adiante. Felipe Mallo Fernández. Estouche falando que hai cerca de 40 anos, non? Do 80 cando se desfixo. Eu máis tempo fui un directivo. Pois estaba embarazada, non puido enxugar. Por eso sei que foi no 81. Mas con a leira non era, sería arale e a chanzale, nada máis botarlle erva que pouca tiña. Mais era algo que levabas aí no corazón, algo que era teu, era como moi teu. Ademais, ao final eran todos como unha familia. Cando íbamos xogar a un plurei e nos daban nos latas de sardiñas, aquela, creo que había, non había outra cousa daquela. Miña nai naceu aquí, en Loureda, nesta casa. Pero vou falar eu sempre. Me casei desde que eu tiña aos 3 anos, non do equipo, senón desde que eu tiña mozo hasta que me casei con Narciso. Iso é unha satisfacción que o levas aí, que non é discutir na barra do bar que ganaches ti porque compraches o árbitro, non. Anécdotas, podría contar moitas anécdotas, pero que non se poden dicir. Sí.